Ribeira impulso o programa Vacacións en Paz para ampliar un número de familias acolladoras para os nenos saharauis neste verán. Os verán son unha data sinalada para a meirande parte da poboación e tamén para os nenos do Sahara que agardan pasar este período en lugares con temperaturas menos extremas. En diferentes puntos da comarca desenvolvese o programa Vacacións en Paz para que familias abran o seu fogar a estes nenos. Ribeira colle unha charla informativa para que máis xente se sume a esta iniciativa. Co xetivo de catar familias na zona do Barbanza, familias acolledoras para este verán, para o programa que temos un convenio con SOGAPS, eh, que se chama Vacacións en Paz, e a idea é eso, que que as familias do Barbanza manifesten a súa intención de, de catar, de acoller eh, nenos Saharauis este verán, Pois que co objetivo de darlle un fogar e que podan salir de esas altas temperaturas que sufren nos seus povos, que podan acceder a vivendas e sanidade e demais que nos lugares onde viven pois non, non teñen acceso. A esta charla sumáronse familias que xa foron acolledoras e outra que pode converterse nunha para este verán. Boas son familias acolledoras, outras familias con intención de acoller, que nos vamos a distribuir un folleto e eles deixarán nos seus datos eh, para, para, os que, para os cales de chamaremos cando teñamos os nenos e, e bueno, este é un primeiro contacto e a, a idea que sean todas familias acolledoras Xa que coa chegada da pandemia reduciuse de forma drástica o número de familias acolledoras A realidade de pospandemia pois é outra estamos falando que o ano pasado foron dúas familias aquí en Ribeira Non, entón, é un pouco fomentar eh, o acollemento desde este tipo de reunión. Na reunión tamén estivo presente a presidenta de Sogaps, Maite Isla, que agarda que pouco a pouco se vayan sumando máis persoas á causa. Que este unha familia para nós é importantísimo, porque gran a gran enche o canastro. E eu estou segura que desta reunión de hoxe cunha familia, dentro de unha semana, o teléfono do Concello e o teléfono noso non vai a parar de sonar pois para a xente que se queira sumar. Nos temos hasta o día 20 de xuño, podemos, temos un plazo amplio para poder inda eh, que se sumen máis persoas a, que se inscriban. Creo que é un proxecto precioso, creo que estamos nunha causa moi xusta como é a causa do povo saharaui, Tras dous anos de panón pola pandemia, no 2022 retomou o seu programa Vacacións en Paz. Estamos seguros de se si o ano pasado viñeron 175 nenos, este ano como mínimo 250 vamos a conseguir en Galicia. Todas as persoas interesadas en converterse en familia da Collida teñen ato 20 de xuño para informarse sobre o programa ou inscribirse ao mesmo chamando ao 678 727 382 ou ao 986 262 637 e tamén contactando coa asociación a través do Facebook Solidariedade Galega co Povo Saharaui.